Boa tarde. Permitídeme que un ano máis me coe nas vosas pantallas nestas datas especiais. Quixera, en nome do Concello de Cabanas e nomeadamente de todas as persoas que formamos parte del, mandarvos unha sentida felicitación de Nadal, esperando que estes días do ano sexan de felicidade, sexan de celebración e de ilusión rodeados dos seres queridos. O comezo dun ano novo é motivo de alegría, de novas metas e soños por cumprir, pero tamén supón unha ocasión especial para lembrar o 2025, para facer balance, para acordarse dos compañeiros e compañeiras de viaxe neste ano e tamén daquelas persoas que xa non están. Para este 2026, espero e agardo que sigamos tendo boas sorpresas, bons momentos, tempo de lecer e de desfrute e, por suposto, teñamos moita saúde. Debemos lembrar que o Concello de Cabanas é un lugar privilexiado e único para vivir, para levar a cabo os proxectos de vida persoal ou laboral cunha magnífica calidade de vida. Nosa é a fortuna de poder vivir así, pero nosa tamén é a responsabilidade de poder seguir facendo no futuro. Antes de despedirme, tamén quixera dedicar unha especial mención e recordo a todos os veciños e veciñas de Cabanas que por traballo ou por diversas circunstancias pasan estas datas sinaladas lonxe do noso fogar no mundo. Persoas ás que lles traslado dende aquí unha forte aperta e o desexo dunha pronta volta a casa. Sen máis, que teñades un bo Nadal, unhas boas festas e un moi bo feliz 2026. Moitas grazas.